O alcalde de Porto do Son aborda coa Consellería de Medio Ambiente a reseneración das praias, coa finalidade de facelo compatible co establecemento de negocios relacionados co turismo e a hostelería. O Concello de Porto do Son traballa coa Consellería de Medio Ambiente para sacar maior partido ao potencial turístico do municipio. Coberán en Riba é un gran potencial en materia de turismo, o alcalde Luís Ojo quere facilitar o emprendemento no municipio para que os emprendedores que estén interesados poidan montar un negocio relacionado coa hostelería e o turismo con todas as garantías legais. Desta maneira ofreceríanse máis servizos, ao tempo que se crearían tamén máis empregos. Co plan de regeneración de playas, o que estamos traballando aca a Consellería de Medio Ambiente, porque vamos a ver, nos, o potencial que temos turístico aquí en Porto do Son, pois podemos crear posto de traballo, pois eh, alguén que en este caso ademais hai dous empresarios, dous emprendedores que queren eh, que queren montar pois un restaurante, outro unha cafetería, ou incluso estes chiringuitos que hai vinculados ao verán que podían continuar o tempo porque hai xente, ¿non? E o que queremos facer é que eh ninguna, eh que hai que pedir unha autorización sectorial, pois que ningún departamento eh, da Consellería en este caso de, de de medio ambiente que pode estar o plan de ordenación de litoral que nos diga que é incompatible. Como mellor urbanísticamente é, é autorizable, pero chegas ao informe sectorial do POL, do plan de ordenación de litoral, e dixe que é incompatible. O Rede Natura, non? É dicir, queremos crear pois, pois un modelo ou dous modelos tipo de restaurante que vai a contorna, porque efectivamente nos queremos co, eh, cuidar a contorna, pero que podamos tamén pois, crear pois, eh, un servicio, e eh, un servicio que a xente demanda, porque bueno, pois, eh, non é a primeira vez que o mellor facemos unha rota de xente senderismo, chegamos ao final da ruta de senderismo ao, Furnas, claro, non hai ningún tipo de servicio, a xente colle e marcha. Non? Dende o Concello agardan que se poidan compatibilizar a sostenibilidade cos negocios e poder aproveitar as oportunidades que sorden co verán e as épocas de maior afluencia turística podemos ter unha oportunidade e por iso queremos que se modifique ou que se regule de outra forma ou que se é un autorizable urbanísticamente que non haba, pois, en este caso, pois, ningún departamento da propia consellería que che diga que che bote abaixo por pois, simplemente porque che poña pois, incompatible. Non? <coughs> Hai que estudiar eh, que tipo de, de negocio queremos eh, crear ali sin eh, que sea todo sostenible, pero bueno, temos que facelo porque ademais nos vivimos turismo e queremos así que a xente pois, que, que quere posto de traballo. Non?